En nadiña coñeceremos a Monse, que é artífice efectivamente de Cóntoche un traxe e que está de ter un éxito rotundo. Agora mesmo estamos en pleno espectáculo aquí en Lourenza. Ela vai cantando e así vai describindo pois como eran os traxes dos nosos tataravós ou case tataravós. E aquí o resultado. Aquí vedes estes rapaces que fixeron unha viaxe ao pasado espectacular. A rapaza tamén guapísima. A ver, ti sí que me podes describir un pouco o teu traxe, non? Un enagua, o mantelo, uns pendentes. Dengue. A ver, que me tes preparado? Que vas facer comigo? Pois aquí vouche poñer de traxe de ir a traballar con unha fermosa camisa de liño bordada. A ver. Por onde empezamos? Pola cabeza. A ver como facemos, veña. Primeiro a cabeza, perfecto. E como dixeches, mentras visto, vou cantando. Na camisa teño pulgas e no corpiño piollos, na camisa teño pulgas e no corpiño piollos, como teño tanto jando os veciños canllos ollos. Que tal? Perfecta. Pero isto non remata así, traballar así non sei, non? Isto acaba de empezar. Eu, durante moito tempo, pois estiven en grupos de baile, sempre buscando polas aldeas, o xeito de cantar, o xeito de bailar e tamén o xeito de vestirse da xente de antes. E un pouco pensando en como achegar o do traxe ao mundo dos nenos e tamén do grande público, pois creamos Cóntoche un traxe, pensando en que os nenos e os non tan nenos disfrutaran da riqueza do traxe tradicional. Levas moitísimos anos estudando a tradición galega. Levo. Non vou decir cantos, para que non botedes contas, pero levo moitos. Co corpiño ollo, que a ver si afogo, Non afogas. Igual cando che poña o mantón, igual te sentes un pouco máis presionada. Estamos co mantón axudanta, preparado o mantón. E que tes varios modelos de traxes. Contame un pouco que amosache hoxe aquí en Lourenza. Digamos que hoxe aquí en Lourenza o que mostramos foi dous traxes máis de ir á festa, de home e muller, que é o que levan os dous nenos máis pequenos, e dous traxes máis de traballo, que o que levas ti e o que leva o noso Xan, ca vara e o pucho e a capa ou muradana. Tedes dominada a terminoloxía de traxes galegos, non? Non? No, sí que sí. Se me esconde, sí que estiveron moi atentos, que os estiven a ver eu. E o liño, e alá, que os estivemos tocando, verdad? E aínda non rematamos, non, Monse? Que faltaría? Falta o pano, porque unha muller de antes tiña que levar a cabeza cuberta. Así, perfecto. Hai canción para o pano? Hai canción para o pano. Nena do pano marelo, nena do pano marelo, se che collo no camiño, non che vai valer, non quero. Se che collo no camiño, non che vai valer, non quero. Menudo repertorio que tes, Monse. E o complemento é un San Cosmeiro. Poñémoslle a guinda, non? Exactamente. Así xa estás perfecta para ir a leira a traballar sin que te colla o sol nin te poñas morena demais. Perfecta. A ver. Que tal? Que tal? Me vedes, compañeros? Como me vedes, veciños de Lourenza? Grazas. Fantástica, moitísimas grazas, Eva. E fantástico tamén ese obradoiro, Cóntoche un traxe. Bueno, paga pena, dende logo, ir ata ali.